Vente por aquí. Ostras, mola moito o maquinillo ese, E tú, Ortiga... Un aplauso por Ortiga, benvido a Alan Roberts. Tú cando... Tal como vas vestido... Tú cando esteñas mal, como nos vamos a enterar? Pois non sei, porque non estarei por aí adiante. Pero mola muchísimo o chaleco este. Sí, a ver, é un chaleco... A ver, Esta roupa fala tú ou fai alguén? No, mira, esta está feita por Sopa de Nuez, que é unha rapaza que trece así camisas chulísimas. Que fai ela? Sí, e eu teño porque fun a tocar o Festiletras hai pouco e que olvideime a roupa na casa, sabes? Entón dixen, buah, por favor, que alguén me consiga unha camisa increíble. Buah, só hai camisas de chica, da igual, evidentemente, tal. E regaloume, entonces hoxe, claro. Pero xa ti así feito, meteulle o... No, era así. Para que te poño o micro ben. Claro, ela non era dela a que levaba posta, era dela, bueno, que a fixera ela e tal, e eu vine e dixen, buah, guapísima. Está guapísimo. Pois sentádevos aí que vamos xogar a cousas de roupa, cousas de estilismo, porque aproveitando que está Ortiga hoxe con nós, e, bueno, de alguma maneira creaxe unha tendencia de estilismo, sí ou non? Facendo o que che dá a gana a ti, non? Sí, eso Bueno, sin duda. pero fixeche unha, digamos, non unha moda Ortiga, pero un rollo que, non, que te identificas tú con él, él, non? non? Recoñecible o mellor, pois sí. Animal print, moito animal print. Home, sí, é que eso é a salsa da vida para min, claro, entón. Entón vamos xogar a eso. Teño por aquí, mira, atendede que o xogo é moi loco, Van baixar dúas persoas por esa escaleira. Dúas persoas. Unha delas leva 100 euros en roupa e a outra leva 2.000. Teóricamente, debe ser fácil saber, non? Pero non vai ser tan fácil. Non vai ser fácil. Co cal flipas como unha persona gastando 100 euros, ao mellor pode ir igual ou mellor que unha que gaste 2.000. Claro, que igual había que ter tamén a opción 10 euros. Sabes? Non, aquí os dous que baixan, un trae 100 euros de roupa, aproximado, e a outra persoa trae 2.000 euros, aproximado tamén. Pode ser 2.100, Contando 1.000. zapatos e todo, non? Contando o que é roupa e calzado. Vale. Non complementos, vale? Roupa e calzado. Vale. Vades ter que xogar de forma conxunta. Somos un equipo. Tedes que poñervos de acordo, Venga. razonar. Eva, que? Claro, tú dixeche Ortiga o do calzado porque o do calzado normalmente é o máis caro. Claro, é que eso engaña moito, sabes? E o mellor, sabes, 100 Tú as euros... zapatillas que levas, canto che costaron? Pois mira, estas 50 euros. Son as Gatsel, non? Pois non o teño moi claro, Bueno, son as pero- que me molaron aí e Son as tal. que che puxeron. Oiche, 50 euros podías entrar no de 100. Por eso che digo, sabes? Estás preparados? Sí. Sí. Xogo público tamén, xogade vostedes na casa tamén. Aquí veñen dúas personas. Unha leva 100 euros en roupa e a outra 2.000 euros en roupa. Vamos. ¿Puedes subir, por favor? Toro. Mira, teñen o nome todo. Está claro, Música e luz! Néstor Pardo, Ale y Delpi. Que tal, Robert? Falando de estilismo, que mierda de roupa levade? Sabemos que son 400 programas e nós estamos montando unha empresa de autobuses. Entón, pensamos que gustaría este outfit. Pero que parecedes tontos. Pero veña, non me quemes. No, está moi guapo. Un Non che aplauso gusta. para a banda de Land Rover. Néstor, Delpi y Alex. Vade razonando. Temos por unha parte a Sabela. Hola, Sabela. Hola. Boa noite. E por outra, Ui. Beatriz. Beatriz. Beatriz e Sabela. A ver, a bufanda esa de BMW, que bufanda? Como se chama? Como se chama? Leva unha bufanda aquí en plan flipada. Eu
diría eu, A ver, a tela esa parece medio carnavalera. Cal? Azul. Al vestido largo. Sí. Claro, que este está jodido Que porque... este é No, complicado, vamos deixar, Ortiga, a ver, dá a tua opinión. A ver, claro, é que o vestido da miña dereita, que é o azul, considero que, claro, é engañoso porque ben pode ser un rollo de, non sei que, Armani, Joder, sabes? Ou un rollo comprado en Mercería Marita, sabes? pero terá que ver se se vale 2.000 ou vale 100 euros. Claro, por eso eu o que quería era observar máis a outra parte, porque, a ver, podes enseñar ese bolso, por favor? Ah, que observador, Ojo, Ortiga. Ojo aí, Aí Aí hai hai euros, Ese é caro. Eu creo que sí. É porque Es un challando. E por que non? o mellor é unha imitación. No, no, é original. Espera, según Ortiga... Ese charol. Perdona, cólleme este cartel. Según Ortiga sería así. Eu, Según ti. de momento estou máis por eso. Sí, eu tamén. Pero por qué? É que o bolso é un Michael Kors, verdad? No, Por 23. no, Que no, Michael non, Kors. non vamos dicir, non vou dicir que marca é o bolso, pero non é unha marca, según penso eu, especialmente cara. Eu creo que no, pero bueno, creo que estamos un pouco confundidos, eh? No, porque tamén che digo, o chándal que leva ese negro pode ser un flow destes de persona que é rica de siempre e que non lle mola presumir, pero que en realidad é un chándal negro básico de 800 pavos, sabes? A mí eso sí que me flipa a xente que é moi rica e vai vestido con cousas moi caras, pero que non se note que son caras. Hostia! ¿Qué pasaba ese aquí? Rompeu, Pero como foi esto, Dios mío? Pero, Joder, iba chici antes, non xete máis delgada que nunca. pero... Iba lanzado, No, eh? levantade, que rompeu. Sí, sí, sí. Pero aguanta, venga así. No, a ver, mira. Ostras, pero foi a mover o cu, mira, bomba! Foi co cu. Esto estaba defectuoso, a mí non me fastidiar, eh? Dalle volta, vamos ver que pasa, dalle volta. Como do Poñedo ao revés. Troncei o pé, troncei no... Ah, nada. Ah, espera. meteuse pa dentro. Xa está, dalle. No, isto non aguanta Sí, así, que aguanta, sí. Son 4 puntos de Traen apoyo. aí outro, aquí non pasou nada. Isto aguantará Sí así. que aguanta, sí que aguanta. Os trae outro sofá. Pero somos el hormiguero. ¡CTV! Esto es espectacular. Esto. ¡Ey! No, porque claro, si ves las marcas, no. ¡Qué locura, eh! Ahora reventa este también. A ver, ole. A ver, Ortiga e Roy dixeron que estaban ben así. Sabela 100 euros e Beatriz 2.000. Eu tamén o creo. Sí, a ver, estou confuso, pero bueno, sí. É que a mí pásame como a Ortiga tamén, que a tela do vestido azul parece tela carnavalera, non? Ou Ou no. Pero polo menos hai menos elementos pa, sabes, pa... Eso tamén é verdade, hai menos Pero elementos. igual xogan para confundir, eh? Por eso che di. A ver as gafas, non se pode ver o material. No. Bueno, eu vexo que vades por isto que está ahora mismo aquí, non? É que é máis roupa, teñen razón eles. Comprobamos se están ben ou non, se Isabela leva 100 euros en riba en roupa e se Beatriz, aínda que parece que parezca que lle colleu unha ventolera, un huracán, leva 2.000 euros. 2.000 euros é moita pasta, eh? Non? Sí. Comprobamos, está ben ou está mal? Está ben? Está correcto? Comprobamos? Aitor? Sí! Sí, ¿no? Vamos. Vamos, chavales. E Beatriz non che dixeron o precio das cousas, ou si? Dixeron? Sí, lo Isto sé, que lo é? É sé. caro isto? Esto sin más, la joya es esto. A joya é o chándal? Non me Sí. jodas. A ver, quita, Es una quita, chaqueta a ver, bomber. quita isto, Ah, mira, así sí. Esta chaqueta vale moita pasta, ou? Sí, Canto? bastante. Casi está entre los 1.000 euros. 1.000 euros a chaqueta. A ver, date a volta, a ver. Destas ten meu pai. Como 1.000 euros. Podo tocar? Sí, claro. E que marca é? Sabes a marca? Versace. Ah! Ah, sí, pero 1.000 euros. 1.000 euros europeos, do normal. Sí, Pero vale, sí. a chaqueta, vale 1.000 euros a chaqueta. Pero tú se parece normal ir pola vida con unha chaqueta de 1.000 euros. Pero a que te dedicas? A ver, yo soy estudiante, no es mía. Yo la robo de vez en cuando. Seguramente. Yo la cojo prestada. Pero bueno, vale ser dúas moi guapas, eh? Aplauso grande para Isabela e Beatriz. 1.000 pavos a
Tía razón, Ortiga, Iván. Moitas gracias. Sí, porque non teño máis, é verdade, sí. Tía razón, claro. A veces a clave é o mismo rollo que dixeche ti, Xente que ao mellor leva unha camiseta blanca e dices tú, vai normal. E ao mellor a camiseta blanca vale 500 pavos. Pero a ti gusta Hai que máis ser- a moda? A mí no, pero mólame a roupa que mola, sabes? O que pasa é que eso é tan subjetivo que eu, sabes? Como me pasa a mí gusta ver a xente que vai guai, que vai vestida. Vamos co seguinte. Veña, os que van entrar agora igual, Unha persona 100 euros en roupa, a outra 2.000. Vamos. Moi boas tardes, moi boas noites, Pura. Que tal, como estás, Pura? Muy bien. Muy ben, estás muy muy ben, bien. Yo te lo hago estupendamente. Moi ben, non che puñeron ni micrófono por se dicías algo, Sí, sí, yo teño. Onde tes? No, no sé, perdería. A telo aquí non chovía. A ver, di si ola va. Si, Sí, hola, No, hombre. así. Ei, si ola va, si. Sí, hola, va. Ei. Ei. Escoitas a Pura, ven. E tú eres, perdona, con un vexo, Raquel. Raquel e Pura. Ortiga, empezamos por ti outra vez. A ver, eu creo que, a miña opinión, humilde opinión, eu creo que Pura pode ser a de 2.000 euros, porque ese tipo de conjuntos así confeccionados, sabes, feitos por unha modista, para ela especificamente, eso pode costar moitísima pasta, sabes? E outra cousa, as zapatillas que leva Pura non son baratas tampouco, A ver, dá un paso para diante, Pura, enseña a zapatilla. Son estas que son moi cómodas. Roberto, dasme permiso para tocar o tecido da... Vale. No, porque tocando, no. É que aí é onde se sabe. Eu creo que o de Pura, cando comprou, non valía 2.000, pero agora está valorado en 2.000 porque é moi antigo. Non me insiste. Creo que algo igual foi dos seus antepasados. Igual foi dos seus antepasados e agora vale 2.000 euros, pero non pagou 2.000 polo vestido. Vale, porque é unha antigüedad. E non será por as arrugas que teño. No, ti non pagaches eso, pero agora vale 2.000. Pouco me parece. A mí non me parece que Pura leve 2.000 euros. Ai, entre pitos e flautas. Ollo a Raquel, Vai así rollo Nirvana, pero cuidado, Vos tú, Ortiga, crees que Pura leva 2.000 euros en roupa? É que a mí o rollo que o look rock sempre me parece máis barateiro, sabes? Eso é A verdade. chaqueta igual é... Bueno, pero este é o mismo rollo. Eso, A cazadora de cuero pode valer 20 euros ou 600. Sí, eso total. O sea, si de repente é Levis, costa 1.000 pavos. Igual a No, camiseta é dunha edición especial dun concerto do Rolling, pode ser tamén. Sí. Bueno, eu deixaría así, se me permitides. Uf, claro, que Sí. aí, joder, chaval. Eva, Ahora mismo... está difícil, Porque as zapatillas que leva Raquel, eu que sei se valen 20 euros ou 200. No, non teñen marca, aparentemente. É A que marca. non lle vexo, non. Primar. Bueno, temos... Dime, Eva. Digo Pura. A gafa non conta, non? No, roupa, só roupa. pero- Roupa e calzado. Sí, pola roupa e polo calzado. Deixámolo así. Pa que te las gafas se non ves por elas? Estás a mirar por elas por debaixo. molar, hombre, non pa estamos molar, falando de moda. Vale, deixámolo así, vamos facer unha cousa. Moi atentos na casa. Vamos facer unha cousa que eu creo que nunca fixemos. Vamos ir a publicidade. Durante a publicidade, van ver vostedes a unha persoa que foi moi importante neste programa. Que se convirteu nunha estrella 15 días. Van a ver, durante toda a publicidade, van ver a esa persona. Ao volver de publicidade,